sobre todo para difundir esta idea polos nenos. Na casa da miña tía, porque é unha aldea, entonces polo campo andamos na bici ou a miña prima. Pola cidade, no. Estou algo nerviosa. Isto está chulísimo. Ir polo arcén con protector, chaleco, toda a protección que podas levar. É algo novo para eles, fixemos a actividade no Parque Infantil de Tráfico e démonos conta que moitos deles habitualmente non teñen oportunidade de montar en bicicleta. Por eso esta proposta de recorrer as rúas de Santiago, e dentro da súa contorna diaria. Por eso os vamos ir collendo por colexios.